non hai nada en galego. Si falamos en galego, si temos certa vergonza, certo pudor a decir tonterías en outros idiomas que non controlamos, pois a min parece ecolóxico que faigamos a maior parte das nosas letras no idioma que dominamos, non sei. Desde un punto de vista económico tamén, algo rentable, ao fin e ao cabo. Rentable, sí. Rentabilísimo. Estamos orgullosos de cometer un suicidio comercial. Non sei de que grupo punk eres. É igual que cando nos fan a entrevista, non? Por que cantáis en galego? O que dicimos, non, é porque non lhe preguntas a un tipo de que canta inglés, que viva aquí... Sí, parece que o normal é outro. Claro. Hai unha cousa peor aínda, que é cando che dicen cando vas a dar el salto al salto castellano? Al castellano. Condiciónate na medida de que non tens moitos referentes aos que tirarte, é certo. É que... en parte porque estás moi afeito a escoitalo, en parte porque realmente é un idioma que ten, as palabras teñen unha ou dúas ou tres sílabas e riman todas, sí, o inglés é moito máis fácil. Sí, claro. Eso é verdade. En ese sentido, tamén hai que dar unha volta, pero eu é que insisto, para decirle a mi tujón é que me queda na casa. Sí, mi tujón. Sí. No, pero parece que tamén hai cunha, ou se di que hai unha temática en galego, non? Ou polo menos da música en galego. Si, sí, eso é verdade. A revolución, non sei, denuncia, rebelión, ou... Si, sí, historia máis... non deixa de ser outro estereotipo. O folclore. É outro prexuízo, non? Claro. De que só pode haber en galego, pois, letras que falen... bueno, pois, letras máis ben folcloristas, ou letras de corte reivindicativo, non? Entón... Pois eu reivindico o meu dereito a decir tonterías en galego tamén, se me dá gana. E disabondas. E digo abondas, además.